Partido Popular levaremos o vindeiro pleno do mes de xullo a celebrar este próximo luns, día 29, unha moción exixindo ao Goberno Municipal a que acometa con carácter de urxencia a humanización integral da avenida de Cesario Vázquez na parroquia de San Miguel de Oia. Trátase dunha promesa incumprida dende ano 2010, como lle ten lembrado aos propios veciños da parroquia que se manifestaban aí ben pouco, o pasado día 6, coa presencia tamén de concelleros e diputados do Partido Popular. Trátase esta avenida de Cesario Vázquez dun vieiro importante, posto que artella o conxunto da parroquia, pero que ten moitos problemas. Fundamentalmente, hai moitas fochancas no pavimento, máis tamén ruptura de tubases das acometidas de abastecemento, saneamento e pluviais. E faltan tamén beirarrúas para garantir a seguridade peonil na zona, tanto na parte baixa como na parte alta desa rúa. Xa que logo o Partido Popular o que vai pedir é o apoio dos distintos grupos municipais para acometer esta promesa incumprida de Abel Caballero e se humanice integralmente este vieiro tan pronto como sexa posible.